xa tería que ser sabido, pero parece que hai que recordar que os animais merecen tanto respeto como as persoas, que hai que cuidalos, que hai que protexelos e atentos, porque os animais teñen os seus dereitos, e para eso está tamén a Lei de Benestar Animal, para respetalos e cuidalos. E ollo, porque non só hai que cuidar as nosas mascotas, as que viven con nós, hai que cuidar a todos os animais, tamén os salvaxes, que acabamos de contar un tiroteo no monte con moitos cabalos mortos, e isto non pode consentirse. Claro que non, Rocío, porque falamos de que os animais, a ver se nos concienciamos, non son xoguetes, son seres vivintes, seres sentintes. Sí, temos que facernos cargo das nosas mascotas, aínda que moitas veces conleven gastos económicos importantes, son sempre unha responsabilidade e aínda que levamos con moito cariño os quebradeiros de cabeza que nos dan, pois temos que asumilos. Un deses quebradeiros de cabeza é moitas veces para aqueles que teñen mascota e queren ir de vacacións e non teñen nin con quen nin onde deixalos. Pero tranquilos, que cada vez hai máis opcións, como as garderías caninas. Sí, escoitaron ben, garderías para mascotas. Nós hoxe fomos a Vigo, a unha desas garderías caninas que está no pleno centro, e ollo, porque deixar aí a súa mascota durante un día con comida e todo, sae a 19 euros. Miren como traballan nunha gardería canina. Compañeiros e compañeiras, hoxe na Hora Galega chegámonos a Vigo para coñecer de primeira man a actividade que se leva a cabo aquí dentro de Bigotudos. Bigotudas, querida Ana, cando nace isto, sobre todo, onde estamos? Pues mire, estamos en Travesía de Vigo y esto nació en agosto del año pasado. Nace con muchísimo amor, muchísimo cariño y muchísima pasión por los animales. Falamos dunha gardería de animais que moita xente na casa dirá, pero cal é a diferencia dunha gardería con outro tipo de aloxamento para os nosos animais? A educación, o trato e o respeto polo animal eu creo que é un pouco diferente, non? Sí, en este caso yo soy educadora, entonces un poco lo que buscamos es la mejora del comportamiento del animal, sobre todo. Son grupos reducidos, muy escogidos, entonces las plazas son muy limitadas, siempre va por cita, ¿vale? El tema de la guardería, y es de 10 a 2 en horario de público y de 5 a 8. Pero tamén podemos plantexarnos a opción de deixalo durante un viaxe ou algo similar. De hecho, tenemos muchísimo cliente que tiene viajes largos y entonces son clientes de larga estancia. A partir de 7 días facemos prezo, ¿vale? Pero o día está en día completo con dormida e comida, 19 euros. O concepto de familia, sobre todo. O que queríamos era eso, que os cans se sintesen como estuviesen en una sola casa. Nosotros no utilizamos ningún tipo de método aversivo y siempre es una educación en base a la comprensión del perro, ¿vale? Es una educación amable. Nosotros trabajamos muchísimo estimulación olfativa y mental, ¿vale? En guardería, en educación, en todo. Y también vendemos estos productos en tienda, por supuesto. Son importantísimos para bajar los niveles de estrés en los perretes. Para que os hagáis una idea, con que estén olfateando 20 minutos el hocico contra el suelo, es como 1 hora y media corriendo. La masticación lo mismo, baja niveles de estrés en los perros. Entonces son herramientas que nosotros en guardería y en educación utilizamos muchísimo. Las temporadas que yo les indico a los clientes que ya reserven con mucha antelación serían verano, y serían pues eso, festivos donde la gente hace puentes, ¿no? Días señalados, navidades, 31, 1, ahí está un poquito complicado, pero bueno. En Instagram, exacto, es Bigotudos, con V de Vigo. Pois aí queda ese convite para a xente de Vigo e de alrededores ou a quen lle apeteza. Aquí temos unha gardería maravillosa para os nosos peludos que seguramente o agradecerán. Querida Ana, moitas gracias. Gracias a vos. Muchas gracias. Falta pouco pro Nadal e seguro que xa estades pensando en comprar algún agasallo tamén para elas, para as mascotas delas tamén se acordan as nosas maxestades, e parece que cada vez máis. Bueno, sí, está en auge e cada vez máis pois fanse regaliños. Nos compramos tamén un calendario de Adviento e comezarán o día 12. Hai de todo, hai xerseis, todo navideño, para estes días tan especiais, xoguetes, os yogures que lles encantan. Ademais, Hai yogures para Cadelín. Sí, os yogures encantanlle. Se tuvera usted can ou gato, compraríalle regalos de Navidad? No. Por que non? Porque verdaderamente es algo que el animal
no va a entender. Yo le doy todo el año buena vida y buenas comidas y buenos paseos y se acabó. En cambio, si le regalo un pequeño juguete un día que no es Navidad, seguramente va a ser feliz. Por Navidades, non. Vamos. Compraslle todo o ano que vai necesitando. O que vai necesitando. E a veces paso por un sitio e digo, mira, isto vai gustar para morder. Pois lévollo. Temos as corbatas que triunfan, vamos, moitísimo. Navideñas tamén. Navideñas, todas, con un montón de diseños. Temos as bufandas para poñerlle para salir ao frío, os jerseiciños. Ti non gastarías a maiores para facerlle un regalo? Yo no, porque gasto mucho todo el año. Le doy buenas comidas, buena vida y ya está. Es de tontería, no se enteran de nada de eso. Eu de comprarlle algo, as chuches de que está permitido, que podo comer, e despois surge algo de vou a algún sitio e de mira, isto gustaríalle. Que é o que máis triunfa? Aquí, pues, os xoguetiños e logo as chuches. Empaquetaselle en regalo e moitos din que lles encanta os cans abrir o seu regalo. Hai unhas cousas agora que lle sacaron para Navidad, que por exemplo hai un turrón pa cans, un panetone que se chama canetone. Tú comprarías algunha dulcicada desas? No, yo no. Nada, ela co que ten todos os días, eso, porque despois non me como pianxa. Más ou menos canto veñen gastando de media eses donos que lle mercan agasallos de Nadal ás mascotas? Pois uns 25 euros, unha cousa así. Despois están as sesiones de peluquería, que sempre para esas datas veñen sempre a poñerse guapos tamén. Hai que atendelos todos os días. Cando necesitan algo, pois mira, isto gústame ou estropeou o outro. Entonces, sí. Que eres como un membro máis da familia, entón pois é normal que algún detalliño pois sempre cae. O mellor pois ese día daslle un filetiño, ¿no?, de comer, e non o pienso de todos os días. No, yo le doy una chuleta mejor. Que le gusta máis. Gustalle máis? Sí. Bueno, eu agora quero tomar un momento para dicirche, Paula, que estou moi contenta de terte aquí comigo no plató da Hora Galega, e como estou tan contenta, e por riba se chegan estas datas de Nadal, muller, eu quero che agasallar cun presente. Anda, Sí, que a ver, que riquiña, cho vou por eso el, que me espera, ven, a que cho ver. teño aquí, que cho teño Allá aquí. vai. Mira que bonito agochao. agasallo. Un solombo. Un solombo xa cortadiño para que vexas, para que che dé menos traballo na casa. Este é o meu agasallo de Nadal para ti. Que Un riquiña, solombo, mes, home. como pensas en mí, mira, puxo un lazo e todo. Pero Primeiras calidades. sabes que pasa? Que eu tamén estou moi agradecida, muller, e a min tamén me invade o espírito de Nadal. Espera, A ver. que teño tamén unha cousiña para ti. Ai, que sorpresa. Que E vas aparte co solombo na sei man. que che Ai, vai a a ver. prestar. Porque mira, hoxe vinte comendo nun donus, e sei que non che gusta tanto como un boqueixo afumado. Toma, parruliña. Home, sabes dos meus gustos, nena, sabes dos meus gustos que a min afumada Mira é que o meu contenta favorito. está. Home. Por suposto, os mellores agasallos de Nadal, xa o vedes. A Por que papatoria. traemos este, por que nos facemos este intercambio? Por que é o que máis pedides agora? Ollo alá, é que a carne e os queixos é o que máis está agasallando nestas